Ola, boas tardes. Ben, eu son Pilar e son a alma da cociña de Pilar. Vou vos a contar un pouquiño de onde ven a cociña de Pilar e por que encontrei e onde encontrei a pasión pola cociña. Bueno, na miña xuventude, fai uns anos atrás, tanto como agora hai necesidade de irse fora a buscar traballo, daquela tamén había. Entonces, eu marchei fora de Galicia e cando estaba fora foi cando encontrei que me gustaba cociñar. Cando encontras algo que che apasiona, que che gusta, non podes deixar de investigar, de aprender, de practicar. E eso foi o que me levou a facer desa pasión unha nova vía de traballo, de encontrar un futuro ao meu regreso a Galicia. Entón, cando volvín a Galicia, encontrei que baixo aproveitando bueno, que estaba de novo aquí, pois incorporeime a miña profesión, que era cociñeira. Estuve traballando durante bastantes anos como cociñeira profesional, o que me deu unha profesionalidade e un afianzamento nos meus conhecimentos. Entón, cando pasou moito tempo, acabouse ese tempo de traballar para unha empresa. Debido á crisis económica, eu estaba rondando os 60 anos e non tiña, digamos que, un futuro un pouco incierto. Chegou o momento de que me reinventei. Pasei por aquí moitas veces, por diante do CEI, e parecía como que o CEI me estaba chamando. E un bo día, viñen aquí visitar a Norman. Bueno, aquí que hai? Que proxecto hai? E foi así como empezou a miña aventura de emprendemento con os anos. Bueno, creo que non me levo moi ben con este aparello. Vamos a ver se o deixamos estar onde debería de estar. Bueno, o que vos iba contando, no tempo que eu estuve traballando como cociñeira profesional, tamén tuve a oportunidade de dar talleres para colectivos que eran amateur, que lles gustaba moito a cociña, que querían cociñar dunha maneira distinta. Entón, a miña proposta foi, ao chegar ao CEI, propoñer o meu plan de negocio, o meu plan de futuro era dar clases a xente de todo tipo, nenos, mozos, mozas, xente que estaba farta de cociñar sempre o mismo. Por favor, botadme unha mão como isto, porque estou facendo un tremendo lío. Entón, bueno, pois fomos a facer ese proxecto que tiña unha que xa tiña esa experiencia, ese respaldo, e que durante os meus comenzos de talleres de cociña, puiden comprobar que non había demasiados talleres, que a xente tiña moitas ganas de aprender, pero que, bueno, necesitaban máis horarios, máis oportunidades de poder participar en eses talleres. E iso levoume a presentar este proxecto, presentando un proxecto de clases, de participar en diferentes horarios, adaptando a todo o mundo eses talleres, incluso facendo ofertas a colectivos, de asociaciones culturales, de veciños, de AMPAs de colexios. Quería chegar a todo o mundo. Pero, bueno, o meu primeiro tropezón, digamos, a miña primeira debilidade con ese proxecto foi ver que as mañás, pois non había xente que estuvera libertad para vir aos talleres de cociña. De aí, como decimos agora no coworking, pivotei. Bueno, pois dixen, bueno, pois hai moita xente que quere cociñar, que quere aprender, pero voullelo dar feito. Para estes que están traballando non teñen tempo de vir a cociñar, nada deso. Entón, de aí pasou a ofrecer menús diarios de comida recién feita, así casera, dicen, como a da mamá. E, bueno, pois ese é o proxecto onde me vai levando. Ademais dos proxectos de comida casera, pois fago tamén menús especiales para eventos, repostería, bueno, o que me pidan un pouquiño, se queredes, como se estuvera na casa. Ademais deses talleres que facemos en distintos tipos, diferentes categorías, temáticas, demais,
Agora chegou o momento de darlle un enfoque distinto e pensar nas persoas que teñen necesidades especiales en canto a as alerxias, que temos agora tantas problemáticas con alerxias, cada día aparecenos unha alerxia nova e nos limita moitísimo a nosa alimentación. Daí é cando penso en lanzar esta nova vía de lanzar a cociña de Pilar, ofrecendo eso, menús para celíacos, alerxias ao ovo, alerxias ao leite, alerxias ao pimento, a cebola, a 50.000 cousas que temos ahora mismo. Entón, este é o meu proxecto de futuro en torno á cociña de Pilar, un lanzamento, en outra vía, seguirlo madurando, seguirlle dando enfoque, está aí, xa moi centrado, e ofrecelo con todas as garantías de que poida haber confianza, porque comer non é unha broma, e hai que comerlo con garantías e con confianza. Bueno, que máis vos diría por aquí? Esta é a miña visión de futuro e, que moitísimas gracias a Coworking, ao CEI, aos meus mentores, a miña tutora que estuvo sempre aí, ao Concello, ao COI, que, para min foi unha sorpresa participar en esta oportunidade. Estou feliz, moi contenta de haber participado por todo, pola xente que me encontrei, por todo o que vivín dentro do COI. Moitísimas gracias a todos e nada, que vos espero unha cociña de Pilar para cando queiráis pasar por aí.